Temos unha gran dúbida para este fin de semana, que ao mellor se pode solucionar. Que é isto e de cando é? Antón, bons días. Bos días. Que temos aquí? Bueno, pois, depois de pasar unhas xornadas desescombrando, facendo pois, un traballo superficial, detectamos a existencia dunha construcción grande, que esta de aquí, pois, moi particular tanto nas proporcións como no detalle constructivo, xa ten a esquina en redonda, e depois, por outra parte, o que temos é un sector da muralla, aquí a nosa espalda, este de aquí, interesantísimo por dous motivos. Por unha parte, para ver como se relaciona con esta construcción, saber se esta construcción é independente ou pode ser un torreón, e hai que darse conta que as fontes antigas falan de Torres dos Mouros. Conseguiremos saber cal é a cronoloxía deste lugar? Eu creo que sí. Neste momento temos unha perspectiva moi ampla do sitio. A intervención non ten como objetivo miralo todo, senón buscar esas evidencias que nos axuden a determinar a cronoloxía. Aquí... Antón, isto é moi distinto ao que estábamos vendo no outro lado, non? Vouche pedir que fagas de gurú. Que podería aparecer aquí? É dicir, que podería ver a xente aquí? Que podería ver a xente aquí? A cimentación dunha edificación. Moi interesante. Dunha construcción. Entón, hai pedras que están pegadas a celo. Que tipo de estrutura podía haber aquí? Pois eu a verdade é que a sensación que teño é unha construcción mixta, que tivera unha pequena parte en pedra, da que nos estaría falando pois estes cascallos que temos por aquí, que son escasos, por tanto que terían pouca entidade, e depois vistas as ranuras, non? Estas pequenas faixas para encastrar, o único que sería que se podría colocar serían taboleiros de madeira. Entón teríamos basicamente algún tipo de construcción de madeira, aínda así tería unha certa dimensión, non sería algo precisamente pequeno. Hai que darse conta que esta cuadrícula ten prácticamente 7 metros de longitude e temos indicios desde o final até esta parte de aquí. Antón, é moi diferente isto que está aparecendo na outra sondaxe? Sí, noutra sondaxe temos estruturas murarias, o sea, temos construccións de pedra, fortes, con anchos enormes de 60 centímetros, con pedras enormes, o que nos está falando, incluso todo ese escombro tan grande, está falando que foi unha edificación dunha entidade de certa altura, e aquí temos un tipo de construcción distinta. Parece que por fin temos novedades na zona do edificio. Xurxo, contanos, que está aparecendo? Que tal, amigos? Bueno, pois xa estamos chegando contra a fin do sector este. Unha lección de estratigrafía, non? A arqueoloxía ten moito que ver coa xeoloxía, de feito surdiu como ciencia precisamente a partir da xeoloxía, non? Os xeólogos identificaron os distintos niveis que había nas covas paleolíticas en Francia, non? Entón aquí a estratigrafía, o que chamamos a sucesión de estratos de camadas de terra, pois é bastante sinxela, non? De feito, bueno, aquí sabedes esta capa vegetal por riba, coas raigames do toso e da sesta. Que foi o que se eliminou a primeiro día. Exactamente, ese gran traballo que se fixo aquí, non? Que se pode ver moi ben aí nas fotos. E depois temos o que chamamos unha unidade estratigráfica, que é esta camada de cachote dun metro de potencia, un metro e algo, que obviamente son os derrubos das paredes, da estrutura. E que levou 2 fines de semana. E que levou 2 fines de semana, efectivamente, de traballo. E agora, na base, pois aparece, vedelo aquí, este é outro nivel que chamamos, outra camada de terra. E isto é interesante porque noutros sectores da excavación a xente sempre nos está dicindo agora, non, que empezan a aparecer seixos, non? Que, claro, que é o sustrato granítico. Seixos como este, que acabamos de sacar de aí, non? E isto é moi interesante, porque realmente a zona de transición entre o que é o solo e a rocha base, a rocha mai, aquí nesta zona de sustrato granítico, é o que chamamos o sabre meteorizado, non? Eso significa que vai asociado moito seixo, que forma parte do núcleo da Terra, lóxicamente, e aparecen, se vos fixades, pois estes toques amarelentos, que o granito xa é un granito non de cores grisáceas, e colle unha tonalidade moito máis amarela cando aparece en contacto coa rocha, non? E entón, claro, isto nos está a indicar, lóxicamente, que a historia está rematando. Cabe a posibilidade, bueno, de feito sabedes como o muro, a última fiada está por riba da terra e apoia na rocha. O sea que chegamos a fin dos cimentos do edificio. Que de la entrada, xa pola tarde xa se retirará.
A pesar de chegar tan fondo, de momento seguimos sen atopar ningún tipo de material. Absolutamente nada. O que atopamos e o que nos marcou realmente a evolución do edificio é precisamente esta pedra que vedes que está xusto nos alicerces da vivenda. Ajá. E que ten aquí claramente unha extracción que probablemente sexa para apoiar un esteo de madeira. E este nos está marcando precisamente o nivel, o que chamamos o nivel de uso da estructura, non? Estamos xa na última hora do domingo día 15. Temos pois unha novidade pois interesantísima. Curiosamente, un dos obxectivos que perseguíamos, que era obter cultura material para ter unha orientación cronolóxica, pois sigue sendo esquiva, non quere aparecer, que non quere decir que non vai a facelo, pero, sin embargo, os restos constructivos sí que nos están falando de dous momentos, non sabemos que distancia hai entre ambos, pero sí dous grandes momentos constructivos neste lugar. A semana pasada xa se intuía, o que se pasa que precisaba pois aprofundizar na excavación e aprofundizar tamén na limpeza. E é como todo que temos unha pequena evidencia xusto nesta esquina, onde esta construcción que elipsoidal, o que vimos na planimetría que levantamos cada día, era que non era perfectamente simétrica. O desenvolvimento do arco faltaballe un tramo desta parte de aquí, que curiosamente iba a ser seccionado polo que observábamos de muralla. Claro, a cuestión era, a muralla seccionaba a construcción, esta construcción se adosaba simplemente a muralla. Isto realmente é moi relevante, porque son ambas construccións moi monumentais. Esta edificación con 6 muros de 60 centímetros, con capacidade de carga para elevarse, e por outra parte esta muralla composta por ringleiras de grandes perpiaños e de 5 metros de anchura, non? O sea, un auténtico portento. E finalmente o que temos é que nun momento, non sabemos polo de agora cal, esta edificación previa é cortada pola muralla que se vai apoiar en parte dos seus alicerces, que son estes de aquí. O sea, que a muralla vai compartir fundamentación, cimentación que é propia deste muro. Eso é o que nos indica que este muro desta edificación é anterior á muralla. Non sabemos se a muralla era máis grande, máis pequena, se se fai ex profeso ou se non. Pero o que sí sabemos é que a monumentalidade deste lugar sí que ten un correlato constructivo, tanto coas edificacións como tamén coa muralla. E outra cosa máis, que non estamos diante de un uso puntual, sino que, inda que non sepamos a distancia entre ambas accións, hai unha actuación monumental continuada.